E case unha do mediodía no Feixdega de Vilagarcía xa se vacinaron os que tiñan vez para dentro de media hora. A fluidez e a boa organización do dispositivo foron a tónica dominante nesta segunda xornada desta campaña de vacinación anti-Covid. O check-in puxárame xa. Non, o check-in colleron os datos e xa me pasaron. Incluso tiña hora para 1:15, cousa así, 1:10. E son as 12, aún ainda non son, xa estou listo. Moi ben, está fluido, te explica moi ben todas as pautas a seguir, todo, francamente, o personal está preparado e está facendo as cousas moi ben. Ben, a verdade eu tiña hora para 1:15, pero como tuve que salir de traballar para vir, nunca sabes polo camiño canto tardas, e cheguei perfectamente, non hubo que esperar. A vacinación masiva comezou co grupo de idade de entre 60 e 65 anos. Están a ser vacinados con AstraZeneca. Ante o debate xerado en torno a esta vacina e as súas consecuencias, algúns recoñecían ter medo ou acudir á súa cita con certo nerviosismo. Un pouco preocupada sí que estaba, porque realmente con este tema tan en contra desta vacuna, pois sí que dá un pouquiño de respeto. É que sei que tes así un pouco de, porque hai eses problemas que en un sitio non deixan, outros se apoñan, entón ese é o que che dá así un pouco de, pero bueno, sei o que sea. Pero bueno, hai que coller o que ven, a cuestión é inmunizarse e estar tranquiliños, que iso é o que queremos todos. Preocupación ninguna, solo que teñen que haber máis para vacunarse rapidamente e salir deste problema que temos o antes posible. Os que xa recibiron a picada din que apenas notaron molestia, agora na casa deberán estar atentos nas vindeiras horas por se sofren algunha reacción. Que si hai algo de fiebre tal, nada, un paracetamol normal, se hai dolores musculares ou, bueno, calquer cousiña, pois nada, que se informa, dixen ao médico que, pero vamos, se non é nada máis que estas cousas leves, tampouco fai falta nada. Os efectos secundarios me dixeron que podía ter dor de cabeza, algo de fiebre, dolor muscular ou así no brazo e tal. Tampouco nada especial, nada. Supoño que, además dixeron, como calquer vacuna dun neno. Que sea o que sea, pero de momento eu non sentí nada. O pinchazo sí, pero nada máis. E unha vez recibida a primeira dose, toca agardar pola segunda. Agora está dentro de 2-3 meses non me volven a poñer a outra. Chamaránme, como sempre, sí. A vacinación con AstraZeneca continuará mañá para as persoas de entre 60 e 65 anos, ao tempo que arranca a quenda daqueles que teñan entre 75 e 79. Neste caso, recibirán o fármaco de Pfizer.